Sala Sistina da Biblioteca Apostólica do Vaticano acolle desde hoxe e ata o próximo 15 de setembro a primeira mostra dos manuscritos do Mar Morto que se pode ver en Europa. Trátase de 88 manuscritos orixinais e doutros obxectos atopados nas escavacións. Deste xeito póñense de novo de actualidade uns manuscritos atopados por casualidade na primavera de 1947 por un pastor beduíno que coidaba cabras no lugar de Wadi Qumran, preto do Mar Morto. Dixe que o pastor tirou unha pedra nunha cova e escoitou como rompía un recipiente de cerámica. Acababa de realizar o máis importante achado arqueolóxico e bíblico deste século. Os manuscritos formaban parte da biblioteca dunha secta hebrea, a dos esenios, e foron datados entre o ano 150 a.C. e a mitade do primeiro século despois de Cristo. Os escritos conteñen case todos os libros do Antigo Testamento, algúns do Novo e outros textos legais e apócrifos. A polémica acompañou os manuscritos desde o seu descubrimento nunha zona que aínda segue sendo escavada hoxe. O silencio que rodeou o seu contido fixo que se dispararan os rumores. Chegouse a falar de que contiñan revelacións capaces de destruir as crenzas fundamentais do xudaísmo e do cristianismo. Agora, os estudiosos traballan na interpretación de algúns dos textos máis misteriosos duns documentos que seguirán dando que falar durante moitos anos. Ata agora, os espíritos do verdadeiro e do falso loitaban no corazón dos homes, e eles camiñaban entre a sensatez e a loucura. Esquecidos están os tempos en que os dous espíritos estaban en igualdade. Ata a renovación, cando xa non haxa máis mentiras e todas as palabras sexan claves. Entón, todos os falsos serán avergoñados. Y así, con esta información sobre los... suscitó todo tipo de especulaciones, ya que se llegó a afirmar que su contenido contradecía dogmas básicos de las dos religiones. La exposición de los rollos del Mar Muerto se produce 2 semanas después del establecimiento.